A Asociación Barbantea realizará en Ribeira a súa andaina solidaria. A cita terá lugar o 12 de abril, en ela búscase recadar fondos para o trastorno do espectro autista. As andainas solidarias regresan coa chegada do bo tempo e Ribeira collerá o vindeiro 12 de abril a impulsada pola Asociación Barbantea. Trátase da terceira edición desta proba que convida a veciñanza a poñer o seu gran de area calzándose os tenis de andar para recadar fondos para a entidade que apoia a persoas co trastorno do espectro autista. Somos unha asociación relativamente nova, nos fundámonos no 2024, entón este é a nosa terceira andaina, porque realmente levamos pouca andaina nos mesmas. Somos unha asociación que naceu do perdidas que nos sentíamos as familias e conseguimos crear un lugar seguro, tanto para familias como para usuarios, e agora queremos mover moito, sobre todo, pola adolescencia e a muller autista, que é sempre a máis discriminada agora a hora de diagnósticos e agora a hora de atención. Esta andaina solidaria é unha forma máis de darse a coñecer no Barbanza e de dar visibilidade a este trastorno. Nós somos unha asociación comarcal, desvivímonos por todos os concellos do Barbanza e se cadra, pois en abril vámonos desvivir un pouco máis por o concello de Ribeira e darlle as nosas grazas infinitas, como o mesmo espectro indica, somos un espectro, somos de infinitas cores, simplemente animarvos a todos a vir, recordarvos que, aínda que haixa xente que nos criticou que poñemos que prohibido cans, tendes, por favor, que ter en conta que moitos dos nosos usuarios teñen unha fobia cara aos cans, supón unha situación desagradable para moitos e moitas deles, así que nós adoramos os cans, por suposto, adoramos os cans, pero se podedes, o día da andaina, quedan na casiña. O Concello de Ribeira colabora nesta cita solidaria e o concelleiro de Deportes, Álex Vidal, reafirmou o compromiso da Administración con este tipo de actividades. E a verdade é que Ribeira, unha vez máis, pois, sinte solidario, facemos esta andaina para apoiar a todos estes nenos, nenas e adultos que sufren ese espectro. E a verdade é que é unha andaina que dá gusto porque será para todo tipo de públicos, unha andaina cun perfil moi baixo para poder disfrutar xente que non camiña a miúdo, xente que si camiña e poder disfrutar do noso paraxe que será todo ao longo do Paseo de Coroso. Dende o Concello de Ribeira decir que estamos ao carón de todas estas iniciativas, que a verdade é que son necesarias para que estas asociacións podan facer o seu desenrolo. Convido a todos a que se apunten, a que participen, que será un día moi bonito. A andaina, que de 5 km, está programada para as 10 da mañá do 12 de abril. Sairá do Parque García Ballón para percorrer parte do litoral pola zona de Coroso. O prazo de inscripción xa está aberto e pode formalizarse a través da web galitiming.com, das accións formativas de Barbantea ou o propio día. A doazón é de 5 euros e os nenos e nenas de entre 0 e 3 anos asistirán de balde. Tamén haberá fila cero para as persoas que non poidan participar pero queiran chegar ao seu gran de area.